A través da súa alcaldesa, anunciou a súa intención de comprar os locales que o Instituto Galego da Vivenda e o Solo ten libres no barrio de Tenería e que ten dispoñibles. Xa dixemos ontes, desde a Xunta de Galicia, vemos moi positiva esa proposta e estamos dispostos a colaborar en esa proposta. O proceso non pode ser por cesión. É certo que a señora alcaldesa barallaba dúas posibilidades. Barallaba a posibilidade de compra, onde dixo que xa tiña os cartos o Concello, polo cual é un paso dado importante, e barallaba a cesión. É certo que na cesión non traía toda a información, porque impide a normativa vixente que hai en este momento esta posibilidad. Esta posibilidad é certo que nos anos 2002, 2003, 2004, 2005, 2006 había aí. Pero esa posibilidad, co goberno bipartito no ano 2007, cambia o decreto 2053-2007 nos seus artigos 60 e 67. Pero sí pode proceder a unha adxudicación directa de venda, e neste caso o Concello ten que ser áxil. Ten que ser áxil para transformar unha mera declaración de intención en feitos, porque só no momento no que se faiga a solicitude formal e a solicitude oficial, como se ten que facer, na que se establezca, que ten que establecer as razóns de interés público e de interés social, podemos parar nosotros o proceso de poxa dos locais. Empresas de todo tipo ofreciendo os lugares Nodos, por lo tanto, estarían a empresas de todo tipo y a mayores, a artesanos, que era lo que venían demandando la asociación de vecinos. Entonces, nada, reiterarle las gracias por la compra de nuevos edificios y la rehabilitación, porque eso sería muy importante para nosotros. Y nada más, muchas gracias. Como a Balsero que nos apoyara en nuestro proyecto y que, bueno, pues que ojalá todo lleve a un buen fin y, como dijo Cheva, pues para el proyecto de dinamización del barrio y que gracias a tanto a Balseiro como a la alcaldesa.